Non é a primeira vez que o Bloque Nacionalista Galego se fai eco das verteduras que se producen na zona dos Areeiros, na parroquia de Castiñeiras, na desembocadura do río Listres. Segundo os nacionalistas, o problema é bastante habitual e dase a consecuencia do aliviadoiro do tanque de tormentas ali existente. O problema é grave en sí, pero empeora aínda máis naquelas épocas do ano na que o río apenas leva auga, o que provoca que os residuos queden estancados e causen malos olores. O BNG denuncia a pasividade do goberno local, que nada fixo dende que se aprobara en pleno en xuño de 2017 unha iniciativa súa pedindo a canalización do río para evitar este tipo de episodios. Nos queremos denunciar que hai pasividade. O goberno municipal ten unha pasividade total en este tema, non? Estánse producindo continuos aliviadoiros no río Listres, como sabedes non é igual cando se verte no río Listres, que é un río que está estancado, que non ten saída ao mar porque o terreo non axuda, que cando se verte no mar. En este caso, ao ser un río que está estancado, pois esas augas producen cheiros que molestan, lóxicamente, a veciñanza. Porque isto que está xerando é un problema ambiental que afecta aos veciños. O BNG xa ten presentado no 2017 iniciativas para que se solucionara este problema, se canalizaran eses vertidos. Desde entón non se fixo absolutamente nada. Ante esta situación, os nacionalistas pediránlle explicacións ao goberno municipal das accións realizadas neste tempo para rematar con estes vertidos.